A importancia da carpintería de Ribeira como industria auxiliar do sector da pesca fai necesario garantir a remuda xeracional a través dunha aposta pola formación neste eido. Por esta razón, o BNG levará ao Parlamento varias iniciativas, demandando o incremento da oferta formativa en carpintería metálica e madeira, tal e como anunciou a voceira nacionalista Ana Pontón na visita realizada esta mañá ao estaleiro Lago Abeijón no Porto do Freixo. Nesta xuntanza, unha das cuestións que eu creo que ten unha solución onde debería de implicarse máis a administración é un problema que nos preocupa, que é a falta de relevo, a falta de man de obra que poda atender toda a demanda que ten o sector, porque estamos falando de que, segundo nos din, podería haber creación de máis postos de traballo se houbera personal suficiente formado. Nese sentido, creemos que sería importante que no ámbito da comarca puidera haber formación vinculada tanto coa carpintería metálica como coa carpintería de madeira, porque iso permitiría que houbera tamén un relevo e unha formación nos mozos e mozas que podan ver aquí unha oportunidade, que tamén se poña en valor o que significa este traballo, a súa importancia, porque creo que é unha forma tamén de atraer a novas mozos e mozas a este sector, e para nós tamén é relevante que este sexa un sector onde se aposte por tamén unha maior innovación en todos os procesos productivos. Ademais de coñecer as instalacións, a voceira nacional do BNG mantivo un encontro con representantes dos distintos estaleiros da comarca, onde esta industria ten un gran peso económico. Sabemos que as pequenas e medianas empresas son fundamentais para manter un tecido económico no noso país. Creemos que hai que apoiar máis a todo este ámbito e, desde logo, van ser iniciativas que levaremos ao Parlamento galego, porque creemos que é importante o apoio e o recoñecemento da relevancia que ten todo o que ten que ver coa construción de barcos e a importancia que ten para o territorio, e moi singularmente aquí en Outes, que é xa centenaria e que creo que é un símbolo tamén nesta comarca da actividade económica, da actividade industrial.